Bueno, seguimos en esta tarde tan enriquecedora de coñecementos que nos aportan os relatores e agora vamos con María Martín Seijo da Universidade de Santiago de Compostela. Un aplauso, por favor. Bueno, moitas gracias. Moitas gracias, en primeiro lugar, á organización do Encontro Arqueolóxico por convidarnos aquí a presentar unha intervención que aínda acabamos de, bueno, que se desenvolveu entre agosto e decembro do 2019, é dicir, fai nada. Quero tamén excusar a presencia de Carlos e Eduardo, que non nos poden acompañar hoxe aquí, pero que, bueno, presentan as súas disculpas por non poder estar. Presentes, pero están o seu traballo está na presentación. Bueno, en esta conferencia vamos a presentar os primeiros resultados dunha intervención urbana en Vilagarcía, nos arredores do porto de Ferrazo, e vos vou a presentar non só o que sería os restos romanos, que son o máis interesante do que atopamos, sino vamos a facer un pouco unha secuencia de toda a ocupación. Esta é unha intervención de empresa, pero que ten un obxectivo que tiña xa de inicio, un obxectivo de investigación, porque era un solar no que se estaba barallando a posibilidade de construir unha edificación de grandes dimensións e querían conocer cal era a estratigrafía do sitio. Non é unha das intervencións habituais que facemos en urxencia, pero bueno, esta era a motivación que había detrás desta intervención. En este mapa podedes ver a localización do solar en Vilagarcía, ao lado do porto. Como veremos despois, bueno, en esta imaxe vos podedes facer unha idea de todos os recheos que hai agora mesmo dentro desa zona e que desvirtúan en gran medida o que era a paisaxe orixinal desta zona de Vilagarcía. Este solar estaba cautelado por dous xacementos, de feito está no pé do castro de Alobre, e está tamén afectado pola área de protección da necrópole de Area Longa, que é unha necrópole que se identificou a inicios do século XX, que hai algunhas imaxes, pero que non se chega a saber agora, despois de todas as transformacións que sufriu esta área, onde estaría localizada realmente. Esta é outra imaxe xa de máis detalle da localización do solar. Podedes ver, en esta zona de aquí estaría o castro de Alobre e a necrópole de Area Longa é unha área bastante amplia que englobaría toda esta zona. Xa vos digo, porque agora mesmo non se sabe exactamente si queda algún resto e en onde se localizaría exactamente. Como vos decía tamén inicialmente, o motivo principal de intervención era un obxectivo de investigación, era saber cal era a secuencia estratigráfica deste solar e se había restos arqueolóxicos e que entidade tiñan. Para isto se planificou unha intervención que combinaba a realización de gabias mecánicas, sondaxes manuais e que acabou derivando, cando localizamos restos arqueolóxicos, nunha intervención en área para delimitar a extensión dos depósitos arqueolóxicos. En total se avaliaron casi 1000 metros cuadrados e ao final se interviu prácticamente nun 15% da superficie do solar. Esta intervención combinou, como vos decía, as gabias mecánicas e as sondaxes manuais co obxectivo de abarcar a maior superficie posible para documentar a nivel vertical cal sería a estratigrafía do solar e cando no momento no que localizamos algún depósito de tipo arqueolóxico, esas gabias manuais se convertiron en sondaxes manuais. A maiores, en todo o solar se realizaron tamén varias sondaxes manuais.
Durante a realización dunha das gavias, da Gavia 6, xa inmediatamente ao empezar a rebaixar o terreo a prácticamente 2-3 centímetros da superficie actual, localizamos estruturas como un enlousado e varios muros paralelos e revocados con opus igninum que nos fixeron plantearnos unha intervención en área en esa zona para acabar de definir e delimitar a extensión e o estado de conservación desa estructura e tamén intentar darlle unha adscripción cronocultural á mesma. Este foi o estado no que deixamos o solar cando nos fomos. As estruturas localizadas foron cubertas con xeotextil á espera de que se decida de que decidan si van a realizar a obra de construcción no solar ou non. Dependendo diso, a intervención que continuará será dun tipo ou de outro. Nos casos nos que non localizamos estruturas arqueolóxicas, as sondaxes e as gavias continuaron hasta o terreo natural. En algunha das partes do solar chegamos ao sustrato rochoso e en outras zonas chegamos a niveis de area de praia, sobre todo xa na zona que daría máis cara á zona da costa. Durante todo o proceso de excavación realizamos unha recollida exhaustiva de mostras. Polas condicións do sustrato había unha boa conservación dos restos de zooarqueolóxicos, polo que pudemos recoller tanto osos animais como restos de peixe e malacofauna. E en determinados puntos tamén recollimos sedimento onde observamos que había unha certa concentración de material vegetal carbonizado. Polo momento, o que vimos hasta agora solamente se correspondería con carbóns, non temos ningún tipo de resto carpolóxico asociado ás estruturas, pero aínda estamos en proceso de estudio. Vedes aí no gráfico, a maior parte das mostras se corresponden con restos de arqueofauna e despois se recolleron sedimentos puntuais en determinados lugares. Os materiais arqueolóxicos foron recollidos en bolsas, non de forma individualizada, sino por grupos. Recollimos un total de 330 bolsas. Os materiais están agora mesmo en fase de estudio e, aínda que, como vos dicía antes, intervimos nunha área bastante grande, realmente, como os niveis arqueolóxicos solamente chegamos a definilos en superficie, non temos moito material. De feito, destas 330 bolsas, a maior parte delas son, en moitos casos, material de construción romano en posicións secundarias e terciarias, moitas veces moi rodado. No caso do material de construción romano, o que fixemos foi recollelo e recontalo e só separar aquelas pezas que estaban máis enteiras e que se correspondían con derrumbes de estruturas, e o resto os deixamos enterrados na propia estrutura da cetaria. Este é un plano do solar e das gavias nas que intervimos. Para que vos orientedes, a zona do porto estaría aquí, a entrada ao porto. Esta sería a carretera e aquí habería toda unha serie de naves que veredes a continuación, e a maior parte do solar estaba xa prácticamente coas naves derruídas e demais. Comezamos facendo as sondaxes manuais en esta zona de aquí. Toda esta zona que está marcada con estas cruces verdes foi completamente estéril, estaba xa todo arrasado hasta o sustrato e o único que pudemos documentar foron canalizacións e zapatas das naves industriais que estiveron aí entre os anos 40 e os anos 80 prácticamente.
Despois chega un momento no que este sustrato rochoso cae bastante en picado e o que aparecen xa son os niveis de area, que serían en toda esta zona xa do solar, e, bueno, non me vou adiantar. Estes serían as evidencias dos últimos usos do solar que documentamos. Foi utilizado para guardar lixo, para zona de acopio de material de construcción, atopamos debaixo de moreas de xabre un coche, un motor, bueno, moitos das evidencias que tiñamos despois tamén eran de destruccións e de reformas das naves industriais dos anos 40. Esta sería a nave que todavía existe na fachada que dá a carretera do porto, e o proxecto de construcción dunha serrería en esta zona de Ferrazo, nos anos 40. Temos tanto o plano como toda a descripción, a memoria descriptiva da construcción deste solar. Temos documentado, bueno, varios cambios de propietario desta serrería. Todo o porto de Vilagarcía nos inicios do século XX estaba cheo de castelos de madeira, de diferentes serrerías que desde ali pois exportaban madeira. Ao longo de todo o solar temos evidencias deste traballo da serrería e da madeira. Hai zonas onde se concentran este tipo de depósitos, nos que eran probablemente zonas de descascado dos troncos de piñeiro, e hai determinadas áreas onde se concentran este tipo de restos. En algúns casos teñen arrasado parte das estruturas arqueolóxicas. Levantando os restos das últimas usos do solar, pois podemos documentar desde os enlousados orixinais que había vinculados a esta serrería dos anos 40, as tajeas para as augas pluviais, restos de columnas de naves xa derruídas e incluso fosos onde se encaixarían as serras, a maquinaria da propia serrería. O seguinte, si vamos retrocedendo no tempo, na esquina norte do solar, xusto aquí, atopamos un muro bastante superficial que chegaba a ter chegaba a ter máis de casi 2 metros de potencia no seu interior, e que estaba asociado a materiais relativamente recentes. Probablemente se corresponde con algún tipo de muro construído en esta zona. Esta é unha vista da zona de Ferrazo antes de todos esos recheos que hai agora no porto, e probablemente se correspondería con algún tipo de muro existente na zona interior do porto. Despois identificamos en esta un pouco máis ao sur, en tres das gabias mecánicas identificamos restos dunha estructura de pedra que realmente estaba formada por unhas pedras de grandes dimensións, postas unha a continuación de outra e calzada con pequenas pedras, en algún caso coa reutilización de un muiño circular, e que estaba sentada sobre area, e en algún punto parece que incluso se estaría sentada sobre unha especie de duna fósil. Estas estructuras poderían corresponderse, os materiais que aparecen asociados son fundamentalmente ánforetas de Indias, cerámica do século XVIII, o sea, probablemente unha estructura relativamente recente, e podería ser que fora algún tipo de paso, porque esta é unha zona con lodos e relativamente pantanosa, e que pode ser que en algunha zona se construirá este paso para facilitar o tránsito por esta área, porque non están tampouco aliñadas entre sí e a estrutura é moi endeble, como vedes aquí. Non acabamos de saber, como son gabias, non acabamos de saber se realmente están unidas entre sí ou se corresponden con diferentes estructuras.
Despois, en outra das gabias, en esta zona de aquí, e con unha cronoloxía indeterminada, localizamos nos niveis xa de area e debaixo dun depósito moi orgánico con restos de carbóns, de cunchas, de osos, localizamos esta estrutura que se podería corresponder con restos dun fogar e que tiña algunhas pedras ennegrecidas no seu interior e da que non podemos precisar máis cronoloxía porque, bueno, temos aínda que enviar os carbóns a datar porque non apareceu nada de material asociado a esta. E despois, no momento de abrir a gavia 6 foi cando xa localizamos a estrutura, a factoría de época romana na esquina suroeste do solar. Este é o momento no que, bueno, comezamos a abrir a gavia 6 coa máquina e, aínda que aquí aparecía o sustrato, xa ao pouco localizamos un enlousado de pedra, aquí xa hai unha vista da gavia rematada e en este momento xa decidimos abrir en área para delimitar que extensión tiña esta estrutura, se estaba ben conservada e intentar darlle unha adscripción cronocultural. Vedes que, bueno, estaba completamente, bueno, parcialmente, en este momento nos parece que completamente, pero despois foi parcialmente, debaixo dunha das naves da serrería e incluso en parte tiña por enriba un chan de formigón. A pesar de que en este momento pensábamos que podía estar bastante alterada a estrutura, unha vez excavada, vimos que realmente, cando se construíu a nave nos anos 50, incluso cando se fixo ese chan de formigón posteriormente, prácticamente se interviu o menos posible na estrutura e eu creo que incluso se destruiu relativamente pouco. Incluso se vedes aquí que están marcadas algunhas das columnas, evitan as propias pilas da factoría. Bueno, este é o que denominamos o edificio 1, que é unha estrutura complexa de planta rectangular, ten unhas dimensións aproximadas de 11,8 metros de anchura e 23 metros de longo. Está excavada directamente nun sustrato de xabre que ten tamén en determinadas zonas vetas de seixo branco que probablemente foron utilizadas para confeccionar o opus signinum que recubría parte das piletas. E está ligada está confeccionada en opus incertum. Bueno, como vedes aquí se conservan 5 piletas aliñadas e despois en esta zona de aquí hai como unha especie de pasillo central e cara aquí o que documentamos foron varios muros paralelos, probablemente fora algún tipo de espacio cuberto utilizado para a manipulación do peixe. Esta zona do noroeste da estrutura está probablemente bastante alterada e casi seguro que non se conserva nada. Aquí non nos podemos meter porque hai outra das naves da serrería que está aquí e aquí conflúen varias das tajeas de pluviales, das canalizacións de pluviales, polo que hai varios fosos e en esta zona probablemente non conservemos prácticamente nada da estrutura original. Vedes que cara aquí a estrutura se abre, probablemente tiña forma de un pórtico e daba xa directamente aquí ao mar. Esta é unha vista, aquí tedes o enlousado que localizamos cando abrimos a gavia e esta é toda a extensión que documentamos despois, incluso debaixo do chan de formigón, vedes que a conservación é bastante aceptable. O enlousado de pedra só se conserva en esta zona de aquí, pero no seu extremo conserva incluso aínda unha canalización que desauga directamente na primeira pileta e que probablemente sería por onde se abastecería de auga doce esta instalación para o procesado de peixe.
No interior desta pileta na que desauga a canle, realizamos unha pequena sondaxe para ver a potencia arqueolóxica que conservaba no seu interior e chegamos hasta os 90 centímetros de profundidade desde a parte superior do muro. No seu interior documentamos varios niveis de derrubo de tégula, polo que probablemente, como en outras estruturas deste tipo, as piletas estarían cubertas e probablemente por tellado a unha auga. E, como vedes nas diapositivas inferiores, nos niveis inferiores aínda documentamos depósitos relacionados co uso da propia pileta, con restos de peixes xa visibles en excavación e que despois, cando foron procesados en laboratorio, permitiron recuperar desde escamas, vértebras, a todo tipo de restos de peixe. Esta fotografía amplía e vedes aquí, en esta zona de aquí, que hai como unha especie de pintas blancas. Estos serían os restos de peixe e no medio dos restos de peixe mesturados aparecían este tipo bueno, unha sustancia mineral blanca e probablemente sexa algún tipo de xeso ou de sulfato de calcio que se engadía ao procesado do peixe para evitar que se acidificara demasiado. E era un proceso que se realizaba frecuentemente cando o que se procesaba era sardiña. Estos son os resultados preliminares das primeiras mostras estudiadas do interior da pileta. Temos, bueno, como vedes aquí na gráfica, excepto 3 restos de ollomol, todos os demais restos se corresponden con sardiñas completas. Vedes aquí marcada na gráfica, en vermello estarían as partes correspondentes coas cabezas e en gris aquelas correspondentes co corpo do peixe, e vedes que están representados os animais, no caso das sardiñas, os animais completos, e no caso do ollomol parte de, bueno, un fragmento da cabeza e 2 correspondentes con vértebras. E isto que vedes aquí, a maior parte son escamas que, aínda que están en un estado bastante frágil, sí que se conservan relativamente ben. Esta é unha vista desde o exterior, onde están marcados no edificio 1 as diferentes estancias que delimitamos. A sondaxe que acabades de ver estaría no E1, que é onde desaugaría a canle, e despois todos os demais espacios que definimos durante a excavación. Coa sondaxe que realizamos en E1, pudemos chegar a estimar o volume en metros cúbicos que se podería procesar en estas piletas, e no caso desa estrutura serían 10 metros cúbicos, o que é bastante similar con outras con capacidades documentadas en outras factorías de Salgado. No interior da estancia 3, que esta que vedes aquí, onde identificamos aqueles muros paralelos, bueno, realmente non chegamos a saber moi ben como eran estas estruturas, porque como non excavamos nada máis que esa sondaxe, o demais simplemente o limpamos e o definimos en área, non chegamos a saber exactamente cal era a configuración deste espacio, pero probablemente era o lugar onde se producía o procesado previo do peixe. Sí que definimos un derrubo de tégulas en bastante bo estado e que fai pensar que debaixo deste se conserve os restos dos solos de ocupación desta construción. Tamén documentamos unha estrutura tipo fosa de planta circular, máis ou menos de 1 metro de diámetro, que non sabemos exactamente se corresponde co momento de uso da cetaria ou é de outro momento. E despois, ao noreste desta edificación, documentamos tamén outro muro e algunhas pedras soltas que poderían corresponderse con restos de outra ocupación, o sea, de outra estrutura, probablemente tamén relacionada co procesado do peixe. Estaría localizada aquí e só se identificou parcialmente. Estes restos que identificamos se corresponden probablemente con noticias de achados que xa foron referenciadas
na prensa de inicios do século XX por Bouza Brey e por outros investigadores de Vilagarcía e que falaban da aparición de muros recubertos de opus igninum, de restos de peixe no seu interior incluso, e que, probablemente se descubriron inicialmente a inicios do século XX, cando toda esta zona de Ferrazo sufriu un proceso de urbanización e de construción de diferentes industrias e demais, e que despois, en parte, foron arrasadas en ese momento, e esta é unha das evidencias que aínda queda conservada. Na zona noreste, en esta zona de aquí, fixemos unha gavia, identificamos tamén un concheiro que podería estar relacionado co propio momento de uso da factoría. Alí en campo parecía que era maioritariamente formado por ostras, pero despois as mostras recollidas indican que hai moitísima máis variabilidade nos restos recuperados no seu interior. Estes son os resultados das primeiras mostraxes realizadas e, aínda que nos en campo o que víamos maioritariamente eran as ostras, porque son as que dan os fragmentos de maiores tamaños e son as máis visibles, realmente, por número mínimo de individuos, o caramuxo sería a especie máis frecuente, seguida do berberecho, a ostra e despois, puntualmente, a ameixa. Isto é moi interesante porque temos os datos son completamente diferentes aos do concheiro identificado no castro de Alobre. Esta é simplemente unha gráfica cos datos anteriores. No caso das ostras é moi interesante tamén que se documentou a súa apertura con algún tipo de instrumental metálico. Vedes aquí marcado coas flechas vermellas onde estarían estas marcas de apertura. E no caso dos berberechos e das ameixas hai evidencias de alteración por contacto co lume, probablemente durante o seu procesado tamén. No caso dos peixes identificados, si na pileta o que víamos era maioritariamente sardiña, en este caso a sardiña continúa a predominar, pero hai tamén restos de pescada, de faneca e de chicharro. Estudamos tamén os carbóns en esta, tanto na pileta, nos niveis asociados ao derrube, como no concheiro, pero nos vamos a centrar solo no concheiro porque é o que ten unha maior cantidade de datos e dá máis información. A especie dos 126 fragmentos analizados, no caso do concheiro, a maior parte se corresponderían con algunha especie de prunus. Pode ser que sexa algún, por exemplo, o abruño, que é unha árbore que crece habitualmente nas ribeiras dos ríos e demais, e aparecen outras especies que poden estar vinculadas a cursos fluviais, como é o freixo, o ameneiro, o salgueiro, e despois especies do bosque de caducifolios e da matogueira vinculada a este. Polo que, probablemente, o combustible utilizado para o procesado destes recursos mariños se obtiña no entorno da propia cetaria de Ferrazo, no bosque de Ribeira fundamentalmente, e despois tamén no bosque de caducifolios e na matogueira que estaría nos claros ou nas marxes deste. A factoría de Ferrazo que vedes aquí ven a sumarse a outras evidencias da explotación do mar, dos recursos mariños en época romana. Na maior parte dos casos son áreas costeiras próximas aos lugares de desembarco, lugares abrigados, con auga doce en abundancia, e se corresponderían con unha explotación xa completamente diferente á da idade do ferro, moito máis intensiva na captación de recursos mariños. A cetaria de Ferrazo, frente a outras documentadas na costa galega, o que
ten de espectacular é que se conserva prácticamente completa, podemos documentar a estrutura completa da factoría e intentar chegar a saber cales eran os usos dos diferentes espacios, os tipos de procesados do peixe que se realizaban e desta maneira completar información que hasta o de agora foi difícil de facer polo estado no que estaban as factorías que se documentaron ata agora, que foron, pois, ou ben foron documentadas de forma máis parcial, o seu estado de conservación non era tan bo como que vemos en Ferrazo, no que están os derrubes e probablemente os niveis de ocupación están prácticamente intactos, ou que incluso en algúns dos casos as filtracións de ocupacións posteriores dos solares teñen alterado completamente o que serían as mostras que puidéramos recoller para analizar cales eran os tipos de procesado do peixe que se realizarían. Bueno, isto simplemente era para contextualizar co Castro de Alobre, que xa vos comentei que hai claras diferencias tanto nas especies que se están explotando como no propio procesado dos peixes e no seu consumo posterior. Bueno, isto simplemente agradecer a todos os membros do equipo de excavación que participaron na obra o seu traballo, porque todas estas intervencións son un traballo de grupo, aínda que sexa hoxe eu a que este aquí presentando, e moitas gracias pola vosa atención.